Os veciños da Rúa Unión e Anexas están fartos dos ruídos. Din sentirse indefensos ante un problema que lles está a causar serios prexuizos de saúde e de convivencia. Culpan da situación o ocio nocturno que se dá na zona, preferentemente ás noites da fin de semana. As súas queixas xa chegaron ao Concello. Exíxenlle ao goberno municipal a adopción de algún tipo de medida que free a actual situación que están a padecer. Pois efectivamente é un problema que xa temos detectado, que xa temos queixas presentadas neste Concello e pois a policía xa ten instruccións de reforzar a vixilancia e a garda sobre esa zona. Nas zonas onde hai pois actividade nocturna de hostelería, digamos, pois sempre aparecen estes problemas de vez en cando un bar se pon máis de moda, menos de moda. Hai denuncias formuladas tamén pola Garda Civil en canto ao peche, pero tamén estamos detectando pois que se está dando unha peculiaridade un pouco relacionada co COVID, non? Que a xente se expande máis para manter as distancias e entonces as afeccións están chegando hasta puntos moi afastados dos locales de hostelería e temos que intentar ver como controlamos eso, pero por lo menos dentro das competencias do Concello está que pechen a súa hora, que non superen o límite de ruido e neso estamos, procurando que pois, se restablezca a convivencia e a xente poda descansar e que os locales podan manter o seu negocio pero sin molestar os veciños.